Sociedade Española de Neuroloxía considera que a detección precoz é un elemento clave na abordaxe da enfermidade de Alzheimer. Sen embargo, ao redor do 50% dos casos de Alzheimer non se diagnostican ata que o paciente desenvolveu unha fase moderada da enfermidade, e xa non sendo este consciente da súa patoloxía. The Man Guardian foi diseñado como un videoxogo que permite recoller diferentes valores das probas que realiza a persoa usuaria. O seu funcionamento é moi sinxelo e consiste en 3 probas diferentes que medirán a memoria episódica, a memoria semántica e a memoria procedimental. A duración total da proba é de aproximadamente 40-45 minutos. Mídese en memoria episódica, memoria procedimental e memoria semántica. O videoxogo nace grazas a un grupo de investigadores multidisciplinar dos ámbitos tecnolóxicos e sociosanitario da Universidade de Vigo e Santiago de Compostela. A FAGA participou de forma activa na realización da proba piloto, testeando o videoxogo entre 152 persoas usuarias da nosa entidade. O videoxogo combina 3 elementos científico-tecnolóxicos: a gamificación de probas de memoria convencionais para a detección do deterioro cognitivo usados en contornas sociosanitarias, coa análise baseada en inteligencia artificial e aprendizaxe automática, e o cumprimento dos criterios de validez psicométrica na construción dos test digitalizados. The Man Guardian está dirixido a persoas a partir de 55 anos e o seu acceso é gratuito a través de tablet Android. O seu obxectivo é que o videoxogo chegue ao maior número de persoas usuarias do Sistema Público de Saúde de Galicia. Actualmente está dispoñible de forma gratuita para a súa descarga a través das principais aplicacións Android.